O Comité Clínico mantén a cidade de Ourense e o Carballiño no nivel medio e baixa avión tra o seu descenso de casos. Leiro contará cun pozo e unha cisterna para garantir o suministro de auga no Salgueiral e no Mesón. A bodega Ramón do Casar acolleu a presentación do evento musical Espíritu Ribeiro, un festival de sabores. Mas si de celebra o San Vitorio cunha semana de actividades para todos os públicos, con cine, música, e misa e procesión nos días grandes. Que tal? Moi boa noite a todos. Ose o Carballiño volve a baixar casos activos de COVID-19 despois do repunte que houbo Ose. Ose temos 34 casos activos, son 4 menos ca onte. Bóboras aumenta liseiramente os casos e o resto dos concellos da comarca do Carballiño mantéñense estables. A estabilidade tamén impera na comarca do Ribeiro. Segundo a última actualización do Serga sobre os casos activos por COVID, a comarca do Carballiño ten hoxe 47 contasiados, son tres menos ca onte. A capitalidade da comarca resistra o descenso máis importante con 4 casos activos menos ca onte ata os 34, logo dunha suba importante na xornada de onte. Bóbora sobe hoxe cun caso máis ata os 5 positivos. Mas si de mantén 3 casos activos, Ebe Arice e Piñor contan con 2 casos cada un deles. San Cristóbo de Cea mantén un caso dende o pasado día 16 de agosto o Iriso, Punxín e San Amaro continúan libres de COVID. En o Ribeiro, a comarca presenta un total de 20 contasiados. Avión segue a cabeza en infeccións activas por COVID con 9 casos activos, un menos caonte. Ribadavia mantén 5 casos, Castelo de Miño presenta 3 casos activos e BAD presenta 2. Cortegada conta cun positivo dende de onte e Arnoia, Carballeda de Avia, Cenlle, Melón e Leiro están libres de COVID-19. Galicia mellora hoxe a situación da pandemia do COVID-19 baixando da barreira dos 10.000 casos activos. A situación en Ourense tamén mellora en canto número de contasiados e a baixada dos ingresos nos hospitais. Iso sí, seguimos mantendo oito pacientes graves nas unidades de cuidados intensivos. A comunidade de galega rexistrou hoxe 403 contaxiados, un ritmo de novos positivos que descende con respecto a onte, afianzando a tendencia baixa. O número de casos activos de coronavirus en Galicia hoxe é de 10.038, unha cifra que descende en preto de 400 casos. A ocupación das camas dos hospitais por enfermos COVID presentan un descenso. Do total de pacientes positivos en Galicia, hai 5 menos nas unidades de cuidados intensivos, ata os 58 e 26 menos na unidades de hospitalización en Pranta, ata os 242. A área sanitaria de Urense, Berín e o barco de valdeorras resistra os 26 contagios novos, a metade caonte, e restando as altas, os casos totais baixaron ata os 697 casos activos. Os hospitais o se presentan 4 persoas menos hospitalizadas en Pranta entre os tres hospitais da provincia, ata as 27, pero mantemos a mesma cifra de pacientes graves nas unidades de cuidados intensivos, que son 8. O Comité Clínico mantén a cidade de Ourense e a Vila do Carballiño no nivel medio de restriccións sanitarias fronte ao COVID e baixa ao Concello de Avión o nivel máis baixo de restriccións debido ao seu descenso de casos. O conselleiro Julio García Comesaña compareceu hoxe para dar conta das medidas tomadas polo Comité Clínico na súa reunión de hoxe. A evolución de Galicia en Xeral é mellor nos últimos días, a pesar de que se vai ralentizando. Así, o Carballiño e Urense Cidade mantéñense no nivel medio. Avión que estaba no nivel medio baixa o nivel medio baixo. O conselleiro referiuse a vacinación como a chave para frear os datos, destacando que os novos contaseados son na gran maioría mozos en vacinar. Ben, o resto dos concellos non nomeados en máximo, alto ou en medio quedan, como vostedes saben, no nivel medio baixo de restriccións. Ben, moito ten que ver a vacinación nos contagios. Así, a maioria dos positivos son xente nova, como xa vimos dicindo, polo que hai que, eh, hai que aillar esta xente nova para que non sigan transmitindo virus, incluso os, aos que xa están vacinados, como ocurre por desgracia. Como vimos insistindo, a eficacia das vacinas, como todos sabemos, non é do 100%. O Servicio Galego de Saúde administrou 3.920.643 dosis ata día de, de onte, neste caso. Temos a 249.349 personas sen pauta completa e 1.926.000 persoas coa pauta xa completa. O 78,2% da población diana xa está inmunizada en Galicia repito, 78,2%. E o 95,2% da población maior de 40 anos xa ten a, a pauta completa, en este caso, 4 puntos por encima da media do Estado. E isto é gracias á boa organización que temos eh, nestes 14 puntos de vacinación masiva que están a traballar a un ritmo eh, importantísimo, tanto que onte o Servicio Galego de Saúde foi quen de vacinar a máis de 33.000 rapaces entre 12 e 13 anos que acudiron a cita, ademais, nunha porcentase moi alta e queremos dende aquí agradecer o esforzo de dos pais e dos propios rapaces. Xunta e o sector hostaleiro confían en comezar a utilizar o novo sistema de acceso dos clientes aos locais a principios do mes que ven. O vicepresidente da Xunta de Galicia, Alfonso Rueda, e o conselleiro de Sanidade, Julio García Comesaña, mantiveron unha reunión co representantes da hostalería en Galicia para revisar a proposta realizada o pasado Benres. Alfonso Rueda destacou que o objetivo do Executivo Galego é ter este novo modelo en funcionamento a principios de setembro. Julio García Comesaña indicou que haberá tres niveis e que os locais que cumpran un maior número de condicios poderán manter maior capacidade. Lembran a importancia de usar máscara e manter a distancia social sen esquecer que hai que manter a calidade do aire. E tamén, pois valorando o documento que, como saben, estamos a a traballar de cara a a hostelería, ese documento que onte foi comentado co co sector e que hoxe se decía no comité clínico, eh, pois pudo discutir, eh, repito, sobre todo tamén a situación de cada un dos concellos. Ben, pois, insistindo nesa necesidade de seguir mantendo esas normas básicas que nas que existe o autorrascado, o uso da mascarilla, a, a distancia, a potenciación dos exteriores, bueno, pois non podemos eh neste nesta roda de prensa eh, despois da fin de semana pasada, pois non podemos deixar de insistir nessa nessa conveniencia, non? Eh, víamos eh un risco nas festas da da Ponte do do día 15 eh afortunadamente pues, en moitos casos non ese risco non se non se confirmou, pero en outros casos, xa falamos óse, de varios concellos que tiveram esa situación, sí que se deu, por lo tanto nos queda máis remedio que seguir apelando a esa responsabilidade individual e eh, a responsabilidade colectiva de non acudir a esas a esos encontros das festas, ese se fai pois pues, facelo coa mascarilla posta, coa distancia e pedimosle tamén a todas as forzas e corpos de estado que sigan eh, a a colaborar neste caso, con que con esas situacións de risco se produzcan ou se minimicen o máximo posible. Non? O Concello de Leiro vai a contar cun novo pozo e cunha cisterna para garantir o suministro de auga no Sailgueiral e no Mesón. O concello de Leiro e a Vicepresidencia Primeira e Consellería de Presidenza, Sustiza e Turismo asinaron un convenio de colaboración para acometer o proxecto denominado Construcción dun Pozo e Cisterna para Rega no Salgueiral en Omesón, que ten como objetivo incrementar o volumen de auga captado e contribuir a resolver parte dos problemas producidos pola seca estival. As actuacións contarán cunha subvención que ascende a 40.000 euros. A solicitude responde a grave situación a que se atopan dous espazos públicos de Leiro, que contan con numeroso arboredo. As prioridades de abastecemento a poboación, principalmente do novo centro de día e da residencia de maiores, justifican a súa necesidade tamén na contorna do campo do fútbol. Oxe, a bodega Ramón do Casar acolleu a presentación do evento musical Espíritu Ribeiro, un festival de sabores. Esta maña, a bodega Ramón do Casar, en Castrelo de Miño, acolleu a presentación do evento cultural e gastronómico baixo nome Espíritu Ribeiro, un festival de sabores, onde a cultura do viño e a paisase marida coa gastronomía, a música e o mercado de produto de proximidade. Cenlle, Arnoia e Castrelo de Miño serán os seus lugares de celebración durante tres días. Juan Rivas detallou a programación deste evento. Eh, ...abriremos en Arnoya el viernes 3 de septiembre... ...con la Real Banda de Gaitas de la Diputación de Ourense... ...en el acto inaugural... ...Sergio Pazos hará una actuación humorística... ...después el músico Juan Curiel... ...y acabaremos con un divertido grupo llamado Bafana Bafana... ...además habrá una zona gastronómica... ...como se ha comentado que es de cocina ourense... ...durante todo el evento, desde las 7 de la tarde... ...hasta las 12 de la noche, y un mercado de proximidades... ...entre las que habrá, eh, pues, miel, helados, aceite de ribeiro... ...vinagre, quesos, grabado de vidrio, joyería, artesanía... Eh, ...poco a poco, pues, iremos desgranando todos estos nombres... ...de, de los artesanos que, que van a venir. En Castelo de Miño, al día siguiente, actuará el Magoteto... Natalia Kendra y la gran estrella de, de la primera edición de Espíritu Ribeiro pues, es Amparo Sánchez, que nos otra que el grupo Amparanoya, que además ha tenido la, pues, la delicadeza de decir que sí a nuestra propuesta y tener muchas ganas de venir. En Zengi, al día siguiente actuará la actriz e humorista Leicia Sola. le seguirá os festicultores e acabará con o grupo Broken Pitch. O presidente do Consello Regulador, Juan Casares, resaltou o potencial de cada un destes concellos e de todo o que os une entre eles o viño, ensalzando este proxecto. Ribeiro é a auga, pedra e o viño. Nun cartelón que hai a entrada do Consello de Arnoia foi unhas das primeiras cousas que chamou a miña atención e que me fixo reflexionar moito. Porque cun cunha copa de Ribeiro ben fresca, se leva hasta moi ben esta pandemia. Espírito Ribeiro son os solpores de Castrelo de Miño. Espírito Ribeiro son os lagares e son as pedras tamén que hai en Cenlle. Ribeiro é unha verba que acaba de decir Abelino, paixón, e volodí a alguén que non é de aquí, pero que neste momento se considera como tal. Moitas gracias a todos, moitas gracias pola iniciativa, me adiro totalmente as verbas de Abelino. E máis, eh, sempre digo que unha das miñas grandes descobertas dende que estou aquí no Ribeiro é o papel dunha serie de organismos que, son, que chamo eu os organismos intermedios. Entre eles está o Consello Regulador. Somos organismos que estamos máis achegados á realidade da terra, neste caso, os viticultores e os adegueiros do Ribeiro. O delegado territorial da Xunta, Gabriel Alén, salientou o bo produto que conforma este evento, aglutinando o mellor desta terra e sendo un referente en Galicia. Temos o mellor Espíritu Ribeiro, é eh, un produto final de, de algo que ven os nosos ollos, decir, os mellores paisaxes, os mellores viños, a mellor gastronomía, os mellores produtos naturais que temos non só aquí nos Ribeiros, senón tamén en, en Ourense e en Galicia, aos mellores eh, cociñeiros para elaborar os mellores platos e, e, as mellores creacións culturais, o que fan os, os, os alcaldes, é eh, crear un produto, un proxecto que integra a todos eles. E eu quisera puñer de relieve, eu sempre digo que o máis importante na administración pública e na, no público sempre é o proxecto, o proxecto vai diante do diñeiro. E, e vos fostes capaces de aglutinar integralmente todos estes eh, ingredientes para generar un produto coa forma que lle das Juan, fundamental esta esta calidad artística que lle das tú a este a este evento. Manuel Baltar, presidente da deputación, deu a anorabo aos alcaldes e a denominación por este evento que reúne o mellor da provincia viño e termalismo e patrimonio. Para bens os tres alcaldes, porque hai que ter esa visión, unha visión supramunicipal unha visión para vender algo que é unha postal perfecta da provincia de Ourense. A auga, o termalismo, o patrimonio, o viño, a historia, as tradicións e toda esa xente que, que saliu destas terras e que foron os nosos millores embaixadores. Non? Entalos aquí, pois para min é unha auténtica satisfacción, porque responde a ese espírito de cooperación o que tamén aludía Gabriel, que desto de sabe, porque tamén foi alcalde, e isto é unha escola de entender e atender a veciñanza, escoitar o doble que falar, como digo eu sempre, e a base de escoitar, pois, elabora un programa como este. Ata este domingo está disponible o Obradoiro de Artes Plásticas de María del Carmen González no Auditorio Municipal Manuel María do Carballiño. Ose, estivemos falando con ela. Ata este domingo 29 de agosto abre o público a Bienal Mostra do Obradoiro 2021 de María del Carmen González. Será na sala de exposicións do Auditorio do Carballiño. Dende o 1992 vense presentando este Obradoiro cada dous anos. Compónse de diversos traballos realizados polos afeccionados dende sete oito anos en adiante. Ose falamos coa súa comisaria María del Carmen González sobre esta iniciativa sala de exposición do auditorio Manuel María Alapollo ano 1992, tal, non era como está hoxe, non tiña mampara protectora e era un show, vamos, tiñamos que ter garda días e días, durante días, a veces tiñan actuacións ali hasta as tardes e o concello pois proporcionaba a nosa vigilancia de dos municipais. Eh, en fin, que foi toda un Pero bueno, seguimos, seguimos adiante, eh, quitando un ano que eu non pudera eh, as exposicións ao ser bianuales serían sempre en anos pares, pero houve aí un ano, si que por motivos persoales non a puden facer, entonces pasou o ano seguinte, e desde entonces cadra sempre en, en anos sin pares, pero levámola facendo bastantes anos, si. Sí. Este ano, por causa da COVID e pola falla de material, algúns alumnos tiveron que rescatar obras feitas noutros anos, ademais das que puderon elaborar este ano. Tes veces os alumnos si non dispoñen de material suficiente en este ano, por exemplo, polo tema do COVID, anduvemos un pouquiño encima da hora, encima, entonces, de feito, houve rapaces que só presentaron un par de obriñas, e só lle decían, que só sea con un podedes participar. E, e recurriron, outros recurriron a obras que tiñan anteriores á época do do COVID, e por que non? É dicir, de feito hai unha rapaza que xa leva moitos anos colaborando e que me di, «Marillo, yo, si non te importa, pongo el antes e el después, para que vean mi trayectoria, digo, encantadísima, tamén é unha maneira, digo, mira, cando era pequeniña facía isto, despois, cando levaba xa tres anos isto, e cando levaba cinco isto, en actualidade isto, e é fantástico, o sea que, ao final, sempre se reúnen obras. Maside celebra o San Vitorio cunha semana chea de actividades para todos os públicos con cine, música e misa e procesión nos días grandes. A pesar de cunha un ano máis o San Vitorio non pode contar con verbenas, o Concello programou unha serie de actividades para todos os públicos e manter así viva a súa celebración. O xeas de da noite, coa proxección o aire libre do filme Scooby na Praza Mayor, Maña Mércores, Los Pitufos, La Aldea Escondida. E os obes, Padre, No hay más que uno, dos. As tres películas, a mesma hora. O Benres Festivo Local en Maside celebrase o seu día grande dende as de da mañá con bombas de palenque e pasarrúas coa banda a lira de Rivadavia que volverá a tocar logo da misa e procesión que será as 12 do mediodía. Pola tarde, dende as 6, feira mostra de artesanía infantil na Alameda. E ás 8 da tarde, tarde de fol que troula co grupo Tanto nos ten e a Charanga CLK, na rúa principal e no exterior dos bares. Para rematar, as 12 da noite, sesión de fogo. Este benres continúan as visitas teatralizadas do Concello de Bóboras. Esta semana, tocalle a quenda o patrimonio de moldes. Este venres 27 de agosto, ás 10 media da noite, haberá unha nova visita teatralizada en Moldes, no Concello de Bóboras. O punto de encontro será nos Alpendres da Feira. Esta será a última logo das que se celebraron en Pazos de Arenteiro e en Astureses. Todas as actividades son gratuitas e para os que queiran asistir deberán reservar praza no teléfono do Concello 988 40 20 08. Estas actividades están dentro da programación de Cultura no Camiño da Xunta de Galicia e da de De Urense. Afestada Historia de Rivadavia vaya a celebrar este año actividades de pequeño formato dentro de Castelo do Sarmiento. A organización da Festa da Historia quiso recuperar este ano o evento cancelado o ano pasado pola pandemia, ainda que non poderá ser como do seito tradicional. Será con actividades en formato reducido e todas dentro do Castelo do Sarmiento, o próximo sábado día 28 como manda a tradición na última fin de semana de agosto. O que si se poderá desfrutar este ano serán ostrases tradicionais cun desfile, música medieval e espectáculo de esgrima. Tamén haberá media dúcia de postos nun mercado de artesanía, ainda que non haberá a moeda tradicional os maravedís, o acceso ao castelo estará restringido con aforo para garantir a seguridade. Maña mércores continuaremos no Carballiño con temperaturas altas, 33º de máxima e 14 de mínima, e só así comezaremos a ter xa algún intervalo nuboso. E o calor no concello de Rivadavia para maña mércores, ainda que coas máximas algo máis baixiñas, en torno 34º. Mantemos as mínimas nos 15º de temperatura. Os teos van a estar principalmente despesados, pero xa tamén con algunha nube. Rematamos e agora, despois da de emisión deste informativo, ben María Muleiro co seu programa de entrevistas a Cotío ou se vai a falar con María del Carmen González sobre o de Artes Plásticas que se desenvolve no Auditorio Municipal Manuel María do Carballiño. Rematamos o programa, pero a información segue na web www.badalnovas.com e tamén nas redes sociais de Badalnovas. Despedimos coas novas máis destacadas da xornada, que pasen unha moi boa noite e a tamaña. O comité clínico mantén a cidade de Ourense e o Carballiño no nivel medio e baixa avión tra o seu descenso de casos. Leiro contará cun pozo e unha cisterna para garantir o suministro de auga no Salgueiral e Mesón A bodega Ramón do Casar acolleu a presentación do evento musical Espíritu Ribeiro, un festival de sabores. Mas si de celebra o San Vitorio cunha semana de actividades para todos os públicos, con cine, música, e misa e procesión nos días grandes.